Acaba de recibir o premio Trasalba que concede a Fundación Otero Pedrallo por unha vida entregada xenerosamente a Galicia. É político, escritor e catedrático de Economía, posiblemente a faciana máis recoñecida na historia do Bloque Nacionalista Galego e un dos grandes oradores parlamentarios, agora xa afastado desta primeira liña. Xosé Manuel Beiras, moi bons días. Hola, bons días. Que significado ten este recoñecemento, a medalla de Trasalba? Bueno, para mí foi unha enorme honra por unha razón, porque é o premio que leva o nome de don Ramón Otero Pedrallo que eu sempre venerei, non? E fora deso, pois, significa, de algún xeito, pois, un estímulo para manter o meu compromiso co meu país, coa xente, cos seus dereitos, cos seus liberdades, con aquelo polo que leitou toda a xente da xeración, non? Otero, Castelao, o propio Vicente Risco e todos os demais, non? Pero é algo que me sobarda, que me abruma un pouco, non? É un premio a toda unha vida. Que cambiou do Xosé Manuel Beiras do Partido Socialista, o Xosé Manuel Beiras fundador do Bloque Nacionalista Galego, o Xosé Manuel Beiras actual? Bueno, pois foi mudando esa metamorfose que produciron os seres humanos, igual que o meu físico non é o mesmo que cando tiña 20 anos, pero en troques eu son a mesma persona. E en realidade o meu ideario sigue a ser o mesmo que hai 40 anos, non? No fundamental. E a miña actitude respecto do país, respecto da propia humanidade, a miña actitude respecto dos problemas e das situacións polas que pasan os seres humanos sigue a ser a mesmo. Son un rebelde en ese sentido, ou son un heterodoxo o fun xa dende rapaz, con independencia da formulación ideolóxica que tuvese específica, é coito que seguirei sendo mentres viva. A laudatio correu a cargo de Xosé Ramón Barreiro. Vostede foi membro da Real Academia fai 20 anos, máis ou menos. Tenlles tempo a falar da lingua, do que está pasando agora mesmo co galego? Sí, bueno, eu nunca cheguei a ser membro del Pleno de Dereito da Real Academia porque a min nomearonme, pero despois renunciei ao escano cando se promoveu a impugnación dun dos artigos claves da Lei de Normalización Lingüística, que era que se refería precisamente aos dereitos e deberes respecto do galego. Da lingua falei tamén na miña intervención, pero por unha razón moi simple, porque a min pareceme que é moi grave que se esteña a desencadear unha ofensiva contra un idioma que sociolingüísticamente está aínda hoxe nun estatus de inferioridade, non? Entón, se se fala de liberdades e de dereitos e de igualdade, eu, por exemplo, son galegofalante, os meus netos son galegofalantes. Se eu non teño, os meus netos non teñen dereito a que a administración, os funcionarios da administración coñezan e falan o meu idioma, eu non son igual que os español falantes. E menos aínda se está a aplicar entón a discriminación positiva a favor das linguas minorizadas que establece a UNESCO, por lo tanto é un absoluto sinsentido, e a min pareceme que iso é unha ofensiva demencial dos grupos absolutamente minoritarios que eu chamo bífidos, non os chamo bilingües, porque bilingüismo é outra cousa, bífidos como os ofidios, é unha cousa dunha fobia absolutamente incomprensible, que o que pasa é que un goberno que pense no conxunto do país non pode deixarse secuestrar por esas actitudes, non? Non hai ningunha postura fóbica frente ao español, por exemplo, por parte dos que defendemos o galego, nunca. E nunca se nos ocurriu mermar os dereitos dos españoles falantes, pero darlle a volta á situación e decir que se impón o galego simplemente porque se defende, incluso vai contra a Constitución. O artigo 2 da Constitución, no segundo apartado, di que a pluralidade lingüística do Estado é un patrimonio común e unha riqueza que o goberno e o poder político ten que protexer, estimular, etc. E aquí faise exactamente ao revés, de maneira que a situación é moi grave. Falaba antes da súa faceta como orador parlamentario. Non sei se bota de menos esa primeira liña e se prevé volver a ela. Non a boto nada de menos, porque para mí o Parlamento máis ben foi unha tortura que outra cousa. A min cando me decían que ti és un político nato, decía, mira, eso é como unha anécdota que contaba un gran director de orquesta que chegou a dirixir unha orquesta convidado nunha cidade
e nos ensaios viu que o primeiro violín, o concertino de cando en vez se remexía e pensou que lle doía o estómago, paraba a orquesta, decía, se sinto este mal, non, e ao final o concertino dixe, non, o meu problema é que detesto a música, e era o primeiro violín da orquesta, non? Pois a min co Parlamento pasábame algo parecido. O Parlamento estaba por un compromiso con un ideario e por un compromiso adquirido cos electores que me elixiron, non? Pero non porque me gustase. Outra cousa é que procuraba divertirme, claro, e exercer humor e ser o máis eficaz posible. Non voto de nada de menos ao Parlamento e, por suposto, non teño absolutamente para nada en perspectiva voltar ao Parlamento. En cambio, si seguir activamente na política, a política non se fai só nas institucións, a política faise na sociedade e de aí proxectas as institucións. Cando se deixa de facer política na sociedade, sobre todo as forzas que queren transformar a sociedade, as forzas progresistas ou as forzas nacionalistas emancipadoras, entón automáticamente convírtense en tinglados e iso é un peligro gravísimo porque deixa de sentirse a ciudadanía representada polos políticos e empezan a decir os políticos son todos iguais, etc. Bueno, pois ese é o problema. Para facer todo iso ten forza suficiente o encontro irmandiño dentro do Bloque Nacionalista Galego? O encontro irmandiño non é máis que unha corrente que o que fai é tentar recuperar o deseño originario do Bloque Nacionalista Galego é tentar unha rexeneración do que nos consideramos que está nun proceso de deturpación ou nun proceso de desviación respecto das reglas de xogo interno, dos sistemas de convivencia plurais nunha frente e tamén do proxecto político estratégico do BNG. Non é máis que iso, pero a nós interesa-nos tanto ou máis traballar na sociedade que o que estamos facendo fundamentalmente que o de traballar dentro do BNG. Nos órganos do BNG nos estamos, pero tampouco para nós é fundamental, porque os aparatos dos partidos son máis ou menos hoxe casi todos iguais. En cambio, na sociedade é onde hai que traballar, non? Por iso, personalmente, estou tan en conexión cos movementos sociais, fomos dos promotores do Foro Social Galego, eu estou no Consello Internacional do Foro Social Mundial, onde se está movendo os sectores da humanidade que queren cambiar un pouco o planeta, ou que queren evitar que o planeta acabe esmendrellado, como pode ocurrir en menos de 100 anos se as cousas siguen por onde van. Si todo isto que está a facer ou que pretende facer non se pode realizar, levar a cabo dentro do encontro irmandiño, dentro do BNG, contempla sacalo fora do BNG? Non, xa estamos fora e dentro. Por exemplo, para ser membro do encontro irmandiño non é indispensable ser militante con carné do BNG. Precisamente non establecemos unha osmose, establecemos unha ponte, non? Non, eu non sou partidario de montar cousas aparte. É dicir, aquí unha de dúas. Vamos a ver, os nacionalismos emancipadores, o que son en realidade? Pois son propostas de que o país considerado como un pobo, considerado como unha nación no sentido sociopolítico, con independencia que teña ou non teña Estado, pois isto ten que adquirir plenamente os seus dereitos políticos, de acordo? Moi ben. Eso pode ser asumido por distintos segmentos sociais, con visións diferentes. Non é a mesma visión que pode ter un empresariado propio país que a visión que ten un proletariado, que ten un campesiñado. Bueno, entón pode haber unha formulación do proxecto de emancipación nacionalista dende distintos puntos de vista, entón habrá varios partidos nacionalistas, como hai en Euskadi, como hai Cataluña, por exemplo, ou pode que sectores da sociedade non o teñan asumido, ou pode que, e entón non hai máis que nacionalismo nunha parte da sociedade, que é o que pasou co nacionalismo galego durante o tempo do franquismo, e así lle pasou o que lle pasou a Galiza na transición, que quedou moi marxinada, porque o empresariado, digamos, o que o centro conservador non asumiu eso, a diferencia da Unión Democrática de Cataluña, de Convergencia, do propio PNV vasco, ou estableces entón unha articulación dos sectores mediante unha frente, unha de dúas. Eu, mentras exista a posibilidade de que se rearticule esa organización plural e ademais que se volva a engarzar cos sectores sociais máis activos, eu non vou apostar a montar cousas fora, porque cousas fora normalmente son tinglados, non? Home, hai unha posibilidade de traballar a medio e longo prazo, pero para iso traballas nos sectores sociais activos e de aí pode emerxer a organización alternativa que hoxe existente, si esta acaba definitivamente convertíndose nun tinglado institucional, pero eso non o vou decidir eu. Quedamos sen tempo para máis. Noraboa por ese premio Trasalba e moitas gracias por vir aos días. Pois moitas gracias a vos. Hasta outro día. Si hai. Tempo agora para ver en que están a traballar